Estamos en hora. Faltan 2 minutos. Non, se son as 10. Sí. Vale, damos comezo á sesión extraordinaria urxente do pleno do 7 de febreiro de 2025. Primeiramente ratificamos a urxencia. Votos a favor da urxencia? Explícanos primeiro sí. a razón da convocatoria. Sí, bueno, tal como consta na convocatoria, pois faise esta por vía de urxencia, pois porque hai que presentar pois o plan provincial o POS antes das 15 horas de hoxe para evitar a perda desta subvención. E dai a urxencia. E que novedade sobre de onte? Onte xa se sabía que o plan terminaba hoxe ás 3. Vale. A ver, alcalde, non se nos pode convocar aquí así, sin dar unha razón de peso. Para unha sesión urgente, ten que ter unha motivación de urgencia. Onte acordou, tomamos un acordo aquí, porque xa, este nivel de trilerismo, porque este nivel de trilerismo, era a ver se algún de nós non podemos vir. Por lo que vexe, porque siquiera tuverá de la habilidad de facer unha pequena variación, unha proposta, calquer cousiña que justificase traernos aquí outra vez. Eu xa, creo que está moi pouco astutos vostos, fora mellor que a puñeras ás 5 ou ás 6 da mañá, nós non abrimos a convocatoria, celebrádela vos 4 e xa está. Vale. Porque de verdade, onte pedimos a túa dimisión e hoxe confírmame que estábamos perfectamente acertados. Porque tal grau de irresponsabilidade, alcalde, tal grau de irresponsabilidade non se pode tolerar. Non se pode permitir, e non se pode xogar cos intereses dos veciños desa maneira. Porque a través de nós xogase cos intereses dos veciños. Entón, vir ahora aquí, vamos, nós por suposto, o noso grupo vai votar en contra da urxencia, porque non acabas de motivarla. Como non hai ninguna razón, por lo menos xa non te atreves nin a intentarlo siquiera, dar unha razón que justifique isto, con respeto ao que se falou aquí onte, é que de verdade, parece unha tomadura de pelo. E digo, verche salido mellor xa por as 6 da mañá, porque algúns non hubiéramos despertado e non víamos a convocatoria. Entón, de verdade, eu creo que volvemos a ratificar o donte, alcalde, por irresponsabilidade, tes que dimitir. Estamos falando de urgencia da convocatoria. Perfecto. Vale, algunha intervención? Bueno, traducir o que acaba de decir o alcalde. O que quería decir da urxencia era que a ver se polo menos un de nós non podía estar aquí. Reafirma a idea de onte, que aquí comentamos todos da chantaxe, unha chantaxe de libro. Conseguiu, pois sí, o portavoz do BNG non está, pero se o alcalde sabe sumar, sabe que a situación é a de onte, acaba de facerlle gastar aos veciños, pois voto en conta 150 euros por concelleiro, cando el ten dito noutras ocasións facendo populismo que non se podían convocar plenos para non gastar recursos dos veciños, pois hoxe acaba de facer o ridículo, é o pleno máis ridículo da historia deste concello. Evidentemente, pois, seguimos no chantaxe. A mesma proposta de onte, sin cambiar unha coma. O meu voto a urxencia, evidentemente, é, pois, en contra. Vale, perfecto. Votamos a urxencia, votos a favor, 4 votos a favor, votos en contra, 5 votos en contra, 6, disculpe, sí. 6 votos en contra de PP e concelleiro non adscrito. Podemos marchar ou vas a convocar outro para as 12 ou para un? Por lo tanto, decae a convocatoria. Quedaremos por aquí hasta as 3? Porque xa de verdade, se é o único que nos queda. Espera aquí hasta as 3. Por certo, Suso, ti tras que opinar alguna vez destos temas, non? Ahora que estamos fora da sesión, que xa non nos están grabando ni nada. E, oye, alguna vez tendrás que decir algo destos temas?